O debate entre as achegas e as ameazas da intelixencia artificial non para de medrar, dende a industria musical alertan do coñecido como spam musical, cancións feitas por IA que saturan as plataformas de streaming. Ata onte eu necesitaba dunha chisca de talento de algúns coñecementos sobre composición e interpretación de algún instrumento para facer unha canción e presumir dela. Hoxe basta con proporcionarlle algunha aplicación de IA unha idea, unha escena ou simplemente unha referencia de estilo e o programa devolveche unha canción completa con letra, música e mesmo voz. Algo moi parecido que pasa cos traballos académicos. Quen é o romántico artesán que os fais en ChatGPT? Nos acostumbramos un pouco a soluciones fáciles, a soluciones rápidas, a non utilizar nuestra creatividad. Creatividade aparte, o problema que lle presenta a industria musical a crecente invasión de cancións feitas por IA é que saturan as plataformas de reproducción e detraen ingresos dos auténticos músicos, xa que teñen que repartir os cartos dun fondo común con creacións artificiais que se reproducen dun xeito exponencial. Algún xa apuntou que este é o maior escándalo na industria dende que pillaron co carreño dos xeados os de Milli Vanilli, que a principios dos 90 cantaba menos que un gato de cayola. Mais alá da creación, con que nos imos emocionar nun concerto? De quen imos ser fans? Dun robot humanoide que cante e baile como Shakira? Como U2? Non apostaría ningún café a que iso non vai suceder. Feitas todas estas preguntas en resposta, é bo momento para gozar de acordes humanos como estes.